Falar da presencia da lingua galega no Río da Prata, Argentina ou Uruguai, é falar da presencia da emigración galega. Lóxicamente, tantos séculos de emigración permanece algo no linguaxe, na linguaxe popular rioplatense. Retranca, usábase sentarse en la retranca, que era abandonar un esforzo ou un traballo. Merlo. Tonto, facilmente embaucable, otario. Existen as expresións típicas ser un bo merlo, de pouco fiar, ou ser un merlo branco, ser moi bo. Chantar, existe o dito chantar, ser un chanta, é outra cousa ser trapalleiro. Boliche, por suposto que alí é un sinónimo de un pequeno bar, unha taberna, donde se venden bebidas. Boliche vén de que houbo unha cantidad de comercios de ultramarinos que eran de galegos e que antiguamente, bueno, vendíase en todo se vendía esa botella coa boliña na punta, famoso boliche. Farruco é o español, aquel emigrante español, especialmente o galego. Bichoco, nos tangos ou na linguaxe popular, é un cabalo inútil para a carreira. Ben falado. O que comemos pola mañá é o Almorzo. Ves como sabes? O galego deulle moitas palabras á lingua do tango e quen sabe se o propio nome de tango. Cando o tango chegou a Galicia, á xente parecíalle un baile pouco fino e de xente da montaña. As de alá de arriba, cando van co gando, espetan a vara e bailan o tango. E bailan o tango e maila muiñeira, as de alá de arriba non hai quen as queira. Pero en 1932, polo menos na Limia Baixa xa non ten esa mala nota. As mociñas de Lobeira, esas sí que bailan ben. Danlle xeito ao paso dobre e máis ao tango tamén. Queda a cousa de que o tango é un baile complicado e por iso é metáfora da vida. A vida é un tango e como todo hai quen lle poña a súa pinguiña de humor, algúns engaden, e a morte é un paso dobre. Así que, baile por baile, sei que aínda vai ser mellor o tango. Abur.